E tú hay que marcarlo na loita que estamos levando a cabo en contra das reválidas e da LOMCE, non? É unha acción máis da plataforma galega en defensa do ensino público que non parou de batallar en contra da LOMCE e das reválidas desde o momento que foron anunciadas, non? Hoxe todos os centros de secundaria van levar a cabo algún tipo de acto ou acción que simbolice pues, un novo rexeitamento a reválidas e a LOMCE, non? Non temos que perder a perspectiva que estas alturas do curso o alumnado tanto de ESO como do bacharato non sabe ni siquiera en que van consistir as supostas reválidas, non? Moito máis grave é o de segundo do bacharato na medida en que esa prova vai ser a prova determinante para acceder á universidade, non? É unha irresponsabilidade, polo tanto, polo goberno galego, é unha irresponsabilidade da administración central que a estas alturas pois non teñan levado a cabo a paralización da LOMCE para no camiño da súa derrogación. Nós, como Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público, non imos a parar hasta que realmente vexamos cumprir ese objetivo. Nese sentido, o día 26 imos levar a cabo pois unha mobilización e unha chamada que separe as aulas, xa que baixo ningún concepto podemos aceptar este sinsentido, esta sinrazón, esta irresponsabilidade das administracións educativas, do propio goberno galego, que sin lugar a dúbidas pois non ten impedimento en actuar dunha maneira, pois podemos decir, tiránica, autoritaria, en prexuicio do propio alumnado e do propio profesorado, non? Daí que, bueno, tamén o día 26 levaremos a cabo mobilizacións en todas as cidades conxuntamente con CEAN Carballo.